Chegou efectivamente. Sabía facer todo. Fixeron a súa vida, tuvo 2 rapazas. Carai, aprendeunos a todo. Sabían facer todo. Casáronse, non tiveron problemas. Porque sabían facer todo. Así que minhas amigas decían aos amais que vos aprendan a cociñar, a lavar e a planchar, facer os deberes de obrigación de unha muller. José Luís, e os homes de paso tamén por se acaso. Non vai a ser que non casen ou algo e teñan que facelo, ides? Non, pasar casen todas. Todos casan. É que por aí non hai duda, verdad? Non hai. Eu aí, se me permiten, iría máis longe. Os homes deben de saber, porque os tempos cambiaron moito. Antes, efectivamente, o home iba a traballar fora e a muller era lógico que fixese a comida e tal. Agora que traballan os dous, hai que mentalizarse os homes e as mulleres de que teñen que complementarse en tudo e para todo. Non é aquilo de axudar a muller, non, é aquilo de compartir, é aquilo de responsabilizarse tanto dos fillos como de facer de comer, como de todo. Eu penso que é os tempos que vivimos son así. Aquí temos a profesora que dirá se é así. Pois sí, son. Eles xa o saben tamén. Jenny, repartir os traballos. Exactamente. Bueno, José Luis contábanos un poquinho como era o tema de cando ian ao campo, como se divertían. Bueno, Cantaban, tocaban ali a lata. Daniel, o mellor me pode contar tamén un pouquinho como era. Depende do tema que usted quere que lle conte, por exemplo. A mí non me trate de usted. Tú como a todos. Por exemplo, empezamos falando da escola, de como era a escola. José Luis dicía que iría pouco a escola, porque non podían ir moito. porque tiña que ir coas vacas dos veciños. Claro, había que traballar. Desde que idade tiñan que ir coas vacas? Bueno, Con 6 anos. de 3 anos, o meu fillo, con paz descanse, que morreu, de 3 anos iba a cuidar as vacas. De 3 anos. É increíble. Levámos unha vara grande, iba coa vara. Era máis grande a vara con neno, claro. Pois non nada. Se non sabía cando votaron con elas precisamente, foi un dos temas que se hizo así un pouco elástico, porque había o ganado e non había que lle fora con ele, e iba con elas e dicía, mira, cando o sol se oculta ali naquele onde, claro que non sabía onde se puña o sol. Non tiña idea, mira que dirá, porque non sabía, 4 ou 5 anos, e claro, dicía, mira, cando o sol se vai ali, dicía, e logo se dou con esquiños de sol, dicíame, mira, coño a vara, e miras máis ou menos, que eu miraba así para o sol, dicía, non sei, está xusto o sol, a vara, se é ao revés, non me queda algo que estar máis tempo no mundo. Claro, tampouco levaban un reloxo para mirar Onde estaba? onde estaba. Onde estaba? A sombra únicamente. Os relojes, que dá eso Mario con menos, a min, precisamente un dos temas dos relojes, costoume un caune prima, traballando no pechaceiro, costoume 8 días a 400 pesetas. Me costou que o reloj. E claro, tiña un estima porque era o único reloj que podían agenciar a terdeira a traballar as 8 horas. E tiña que andar, a mañá e a noite tiña que andar, eu e 4 máis que éramos, de 18 anos, tiñamos que andar todos os días 12 kilómetros. Desde onde andábamos al día, porque nos fiábamos al día, despois precisamente pasamos ao ayuntamiento que enviamos, pero para ir ali, facían ali un salto de embalse, e había que ter outro puente por encima daquel, e ali íbamos a traballar, pois de pico a pala. E ganábamos por día, pois é o que lle digo, eran 50 pesetas. 50 pesetas. Nas 8 horas. Sabedes cantos euros é eso? 50 pesetas, cantos céntimos? 100 pesetas, claro. Menos un euro. Menos. Menos da metade. 50 pesetas. A vez que como es, a vez que como es 1000 pesetas, eu digo tal como foi, non perdí un día, precisamente fui outra temporada, decía, a ver se gano 10 pesetas, porque sería imposible que iba a poder ganar, porque eu vía de vez en cuando a meu pai a poucas veces que puden ver que poucas tiña, e decía, son tan verdes que non se tiña que xuntar 1000 pesetas, e me diga aquel mes, e aquel día que veu o pagador, que había un listero que nos vinha a pagar aí polo corte donde traballábamos, eu que a veces estaba a traballar e miraba ya 1000 pesetas, non era xa 10 pesetas, facía unha novedade ter 1000 pesetas no bolsillo porque nunca as vira. E claro, esas cousas son cousas que che curren porque de feito era a vida así, desa vez, porque o dinheiro andaba tan escaso que eu me acordo unha vez que fomos a unha feira, que é o meu papá, e claro, o ganado tamén estaba, eu que sei, había ganado que era a 100 pesetas, a 200 pesetas, e ia hasta pois dían a 1000 reales, que as 1000 reales eran 25 duros, non era? Bueno, pois despois pasaba iso, cando un señor enseñaba na carteira mellor, tú as 1000 pesetas había que mirar e porque o mano as tiña. Se cada compraba un ganado e quedaba de ver a outro coas tiña porque daba a medias. E a poder de ir facendo aquilo de criar unhas crías daquele ganado, das vacas ou do que podía, iba devolvendo como podía. Pero claro, a pasar de devolver, íase
víanse mal porque probablemente cando tiñan que ganar un duro daquilo ganado que era para eles, tenían que pagarlle outro que lle debían. A cousa foi unha historia que non era fácil, pero vivimos así, eu temos que contarla que tal como estaba. Que tema querías contase máis? Sí, nós estábamos vendo outro día Estábamos carnavales ou algo así, non? o carnaval sin da falta. No, Ainda primeiro Nadal. Bueno, como estivamos, claro. Estábamos falando antes da escola. Da escuela. Bueno, nos, cando fomos á escuela precisamente, nos o que tiñamos era un silabario daquel, había un manuscrito, e España mi patria. Era o libro que tiñamos. España mi patria. España mi patria. Podes facer preguntas. Eu xa non Había o silabario, o cartón e o manuscrito e a cartilla. Eu nací no 42, xa non me acordo daquel, 40 precisamente, xa non me acordo daquel libro, xa non existía ali na escuela, porque iban deixando dos pautos. Quedaban ali os libros que estaban na escuela, te había ali un pequeniño armario pequeniño, un mes máis ou menos, aí estaban os manuscritos, España mi patria, e estaba ese o silabario que era a primeira vez que se aprendía. Non sabía, antes eu iba á escuela, o silabario que era o Sí, iso dixía a miña mãe tamén ao meu pai, dicían eso. despois o cartón, despois o manuscrito, despois a guía, despois o mosaico Vei, cada sitio había segura forma de estudiar, ou que se non había outra forma. Despois, e a cartilla. a cartilla era... Pero explique un poquinho como era a escola, porque estes rapaces están acostumados, claro, desde os 3 anos, por exemplo, van os de 3 anos cos de 3 anos, os de 4 cos de 4, os de 5 cos de 5, e así, ata que son xa 16 mozos que van po instituto. Pero daquela a escola era outra cousa. Íbamos todos xuntos. Todos xuntos de todas as idades. Todos xuntos, todos. Rapaces, todos xuntos. Non sabía a diferencia que tiñamos ali maestro e maestra. Entón, as nenas, as mozas, as mozas, as primeiras que iban